O Partido Popular reclama ao Goberno estatal que aclare se haberá ou non modificacións na Lei de Costas e cales serán. Representantes e alcaldes da formación reuníronse en Vilagarcía para reclamar concreción para rematar cunha situación que aseguran crea inseguridade xurídica nun sector fundamental para a provincia de Pontevedra. Porque hai moitos postos de traballo en xogo e sobre todo porque desalenta coas primeiras iniciativas e sobre todo coas primeiras respostas que se poda facer un plan de inversións a un medio ou longo plazo e que non provoque sobre todo un desastre xeral, eu penso, para que moito sector do mar e moito sector da industria terra-mar nos abandone, non? Conserveiras, depuradoras ou cocedoiros son algunhas das empresas que miran con receo a postura do executivo de Pedro Sánchez respecto da norma. Segundo os populares, os cambios poderían afectar a todas as compañías do sector do mar que contan cunha autorización no dominio público marítimo terrestre. Vai haber un cambio de criterio, un cambio de opinión en outras empresas que teñen que tramitar agora as correspondentes autorizacións para seguir permanecendo nunha zona que evidentemente tes que demostrar que non podes realizar a túa actividade económica e empresarial fora desa zona. É dicir, estamos falando de empresas que non se transportan ni se poden ubicar noutras instalacións porque dependen porque teñen xa unhas inversións realizadas nese espazo. O prazo das prórrogas das concesións é, segundo María Ramallo, unha das principais incertezas que crea a posible modificación do regulamento. Recorda que a día de hoxe ninguén confirma que non se vai facer unha modificación da lei. Houbo, cambio de ritmo ao longo desta semana e nós o que queremos é que por escrito a propia administración nos conteste, nos aclare os términos que manteñen en vilo, eu penso, a todo o sector. Ramallo reclama ao Ministerio de Transición Ecolóxica que se pronuncie ao respecto para aclarar a situación. Inseguridad jurídica. En este momento la seguridad jurídica la da la ley del 2013 del Partido Popular y el reglamento del 2014 del Partido Popular. Mayoría absoluta, gobierno de mayoría absoluta del Partido Popular. Yo no sé, entre el 2013 y el 2019, ¿por qué no había inseguridad jurídica? Yo creo que esto es una campaña de confusión perfectamente orquestada por parte del Partido Popular, con objetivos que son claramente partidistas y electoralistas, buscando la inseguridad, buscando la preocupación del sector y de los trabajadores del sector, como en otros casos. En otros casos se utiliza a la Guardia Civil, que se va a ir. Pues no. Ni medias verdades ni mentiras.